Vimos agora dunha reunión da mesa de negociación das retribucións do profesorado galego que supuxeron un auténtico insulto a todo o profesorado. A Consellería de Educación, como non podía ser de outra maneira, tendo en conta como se condicionou desde o primeiro momento a negociación, presentou unha oferta que consiste nun pagamento de 50 euros de incremento lineal que comezaría a efectivizarse o 1 de xaneiro do ano 19 e remataría o 1 de xaneiro do ano 21. Eso evidentemente é un insulto absoluto á intelixencia de calquera persoa que saiba como se recortaron os dereitos do profesorado galego na última década. O que se evidenciou na mesa, por outro lado, e tamén o anunciáramos o pasado mércores, era que había unha connivencia dunha minoría sindical que a Consellería a hora de fixar uns criterios. Fixar eses criterios condiciona totalmente o posible resultado da negociación. Porque o que se entra, evidentemente, é nunha posición dun ranking e dunha negociación dunha homologación salarial desbotando por completo todas as reclamacións que o profesorado galego fai con respecto ás súas condicións laborais, que son un elemento fundamental e moi sentido hoxe en día por todo o profesorado galego, como se ven de demostrar a campaña de recollida de asignaturas que rematou hai unhas semanas promovida pola CIGA Ensino e que sumou a perto de 12.000 docentes. O profesorado galego quere tres cousas. Quere, evidentemente, ter unhas retribucións que estean nun nivel alto da táboa do conxunto do Estado. Quere recuperar o que se perdeu nestes anos. O Acordo de Madrid tamén evidenciou que, evidentemente, esa recuperación non se vai producir. E aquí tivemos, ademais, unha condición a maiores, un agravante a maiores do que acontecía no resto do Estado, e é que as pagas extras recortáronse cando no resto do Estado estabase pagando. É certo que é unha negociación que non afecta só ao profesorado, somos conscientes perfectamente diso, pero non é menos certo que nunha negociación pode haber un compromiso por escrito de negociar a devolución deses cargos. A Consellería de Educación négase. E, evidentemente, a outra terceira pata é fundamental é negociar as condicións de traballo. Volver a un horario lectivo como o que tiñamos no ano 2009, reducción da ratio, autorización de desdobres, reducción da burocracia, maior democracia nos centros, control e transparencia das prazas que hai nos concursos traslados, non ter que pagar por enfermar, etc. O profesorado asume perfectamente que non pode producirse unha negociación parcial, onde un día se negocia unha cousa e vai ti saber se algún outro día se abre unha negociación.